Que tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Cociña en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes aquí na TVG. Temos xa as cociñas, temos receitas maravillosas. E hoxe sabedes que temos? Temos público. Un aplauso para o público que está aquí con nós. Moitísimas grazas por estar connosco. Xa dicimos sempre que as receitas é cousa da xente que está na casa, que nos enviades todos os días moitísimas receitas a través das redes sociais, do WhatsApp, de todo. Pero os cociñeiros andan un pouco rebeldes últimamente. Os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que? Hola, buenas tardes a todos. Que pasa? Que vin solo outra vez. Mira, eu non, de verdade, non podo... Deixo isto. Bueno. Deixo isto. Bueno, pues presento eu. Pois presenta ti. Pero é que isto non pode ser. O sea, que falta? Pero non podo presentar e facer... Espera, non me avances o que vai pasar. Idesme decir que Begoña mandou unha mensaxe ou algo e vai poñer algo aquí... non sei, eu non sei nada. Eso. Hombre, mira que guapa, eh? Hola, que tal? Que? Sinto eu moitísimo, Xa. xa vos dixen que tiña moitísimo lío. Non podo facer nada. Ai, sinto eu, pero é que temos xa vou agora. Sí, xa vas. Solamente decirvos que vos vou mandar un cociñeiro buenísimo e que leva un pan debaixo do brazo. Literal, que leva o pan. Bicos a todos, e portadevos ben. Pa que nos engañas, Begoña? Pa que nos engañas se ti eres a xefa? O sea, estálle dicindo á xente, xa vou ahora, se faz o que queres. Bueno, está traballando, está moi ocupada e mandou un cociñeiro que trae o pan debaixo do brazo. Imos ver quen é, que pase, por favor, o compañeiro, amigo de Begoña. Un aplauso para él. Traigo pan. Que tal, home, como Adrián, estás? Felipe, que tal, como estás? Moi ben, Por moi favor, ben. colócate aquí. Aquí veño, co meu Sí que panciño. traes o pan debaixo do brazo e pan de carballo. Pan de Carballo. Eu veño de Valdallo, pero o pan ven de Carballo. Vale. Valdallo é parroquia de Carballo, non? Correcto. Ah, amigo, que bonito. Bueno, e traes pan de Carballo e eres amigo de Begoña. Amigo de Begoña, sí, señor. Bueno, tes cada amigo Cociñeiros aquí. tamén, cada amigo. Bueno, fais o que se pode, non? Bueno, encantados de terte aquí, Un placer. No programa, un placer terte connosco, a ver con que nos sorprendes hoxe. Xulio, ti como vas despois do de onte? Eu, de onte, é a miña vida normal. A vida da derrota, non? Bueno, A vida da... pero non derrotista, eh? Aí está. Non son derrotista. Siempre positivo. De feito, hoxe vou ganar. Vale, Xa eso haberá que velo. De momento imos comprobar que é o que imos cociñar hoxe. Imos comprobar que nos trae Pilar, da Pontecarreira. Chámome Pilar, son de Pontecarreira e vamos a facer un guiso de polo a cerveza. Empezo dorando a carne, botolle allo con cebola, tomate, e despois, cando está todo ben pochadiño, botolle unha cerveza. E despois botolle o que se queiran, tanto poden ser patacas, como poden ser guisantes, como moitas cousas. É a receta que máis lle gusta na miña casa, ora meus, a ver a vos como vos gusta. Home, a min de primeiras a carne xa me gusta. Xa é un produto que adoro. É con cervexa que, Adrián, ti que dis? Pero a cervexa para a carne ou para ti? Para dúas cousas. Ah, vale. Non hai problema ningún. Ti que dis? Gustache cociñar con cervexa? Cociñar con cervexa. Sí, gustame moito. Que nos propós? Que vas facer ti, entón? Unha larpeirada para mollar pan, porque hai que facer Unha algo- larpeirada para mollar pan. Exactamente, Co a pan larpe- de carballo. Eso é. Vale. Que vai ser? Que vai levar? Imos facer un guisiño con moita cebola, unha croca estupenda, Oh. un pouquichiño de manteiga e unha cerveza algo tostada, para aproveitar eses azúcares que teñen e tamén a cebola. Xa é unha doble malta. Unha doble malta, correcto. Vale. Mira, vou vos enseñar unha cousa. Non sei o que vai facer Xulio, non teño nin idea. Ahora, parecevos normal que lle chame polo a isto? O sea, Señor Polo, Polo a señor isto. O sea, Polo. mira, podo collelo camao. Isto non é un polo, isto é unha mincha. No, que tes unha manzaza. A ver, que vas facer ti? Pois eu vou mir un pouco máis alá da doble malta e vou no facer cunha cervexa negra. E vou facer, como a nosa convidada, un polo a cervexa. Vale, un poliño. Pero un polo Poliño. moi rico e cunha salsiña así un poquinho acaramelada para darlle un poquinho de brillo. Sí, para que leva algo máis de sustancia, porque eso... Se me deixa despois Adrián medio pan, igual fai falta. Como lle gusta pedir. Bueno, pois veña, man sobre, imos cociñar. Xulio, ponte a cociñar e Adrián vaime contando un pouco como empezas ti. Pois nada, imos coller un poquitiño de manteiga. Somos moito de manteiga neste Claro. programa. É che de Manteiga, dicir. todo que leve manteiga, non? Sí, é que Xulio, por exemplo,
se non lle bota manteiga ao prato, xa sufre el, sabes? Xa o seu corazón Non vai tan ben, non? Non Claro. desliza tanto. Non desliza tanto. E por que lle botas manteiga? A ver, que lle aporta? A manteiga, ao final, cando baixemos a temperatura un poquichiño do guiso, cando repose, como todos os guisos, non? Cando reposan quedan máis ricos. Daquela, cando repose, esa manteiga vai a quedar algo máis espesiño, non? E ademais que, home, estamos en Galicia, é algo de leite faise, algo de vaca sai e manteiga tamén, non? Tamén sabe, así que... Moi ben, a min gusta, a min... Todo o que leve país, para min está ben. Pois isto leva O sea, é así. Leva país. Que lle vas botar por aquí? Pois primeiro vamos Cando se a derreta. desfacer esta manteiga, Sí. desfacemos así rapidamente, e mentras tanto, imos a limpar un poquichiño esta croca. Ah, vale. Espera, vamos ver como se limpa a croca, que eu nunca vi como se limpaba ben tampouco é que Non lle hai vayamos que a limpar quitar moito, Xa. simplemente vamos a trocear. Vale. E vamos a evitar, digamos, que estes nervios, para que despois as talladas sean moito máis tenras. Ah, amigo. Non? Vale. Teño que gañar o importante... A ti chamou talga? É que este Estou tempo. axudando, para que non se queime a manteiga. Para que non se che queime. Para que non se queime. Vale. Vamos a deixar Queres que lle igualmente... baixo un pouco aquí? Sí, baixamos un poquichiño. Igualmente, queremos que se toste un poquichiño esa manteiga, Vale. o que ven sendo unha manteiga avelá, Vale. porque despois vai dar un tono máis oscuriño o... Para que non se quede, mira, que si non vai se guisote. queimar. Aí a temos. Volvemos po lume, xa. Moi ben. Vale, pois vou, mentras tanto, a ver que me conta Xulio. Ti siga o teu, vale? E benvido outra vez. Graciñas. Bueno, Xulio, veña. Pois eu acomodei o polo no meu recipiente, botei un poquinho de viño blanco por debaixo, vale? Entón voulle preparar un pequeno adobo, un pouquiño de romeo, Vale. unhas folliñas así. É super sinxelo. Vámoslo salar polos dos lados. Vale, recordémoslle á xente que lle botaches por debaixo un pouquiño de viño branco. Un pouquiño de viño branco, un pouquiño de Puxéchelo romeo. polo, romeu. Voy Ahora vas poñer un facer o pouquiño teu de allo. tradicional machucado do allo. Claro, pero e un pouco de sal. voulle poñer enteiro, un Vale. pouquiño de sal. Perfecto. Que Ti ben. riste deste poliño, pero este Home, do poliño tamaño. quedan super jugosos, porque son pequeniños, non precisan moito tempo de forno. Vale. E vamos a botar un pouquiño de lima tamén, de zumo de lima. Ajá. Mira, isto en media horiña témolo listo a uns 180 graus. En media hora. E un pouquiño de aceite. Media hora 180 graus. Sí. Media hora 180 graus. Bueno, visto o tamaño do polo, non sei que lle parecerá á xente da casa. O Xente da tamaño. casa, se ti non dixeras nada, non tiña esa perspectiva. Ah, pero é que Parecía máis grande. a mí non me gusta mentirlle á xente da casa, entendes? Se o teu polo é unha mincha, é unha mincha. Xa está, non hai máis. É un Entón, poliño. vale, é un poliño. Non metas no forno que ten que ver Pilar que vai vir agora, pero recordarlle antes á xente da casa que pode chamar ao programa, Podedes chamarte desde aí o teléfono do programa, pam, e comentades todo o que queirades sobre o tamaño do polo de Xulio ou sobre a receita que está facendo o noso querido Felípez no día de hoxe. E, por certo, imos repartir cartos, 50 euros dunha vez e 50 de outra, así que chamade cando queirades ou voltas co prato da televisión de Galicia. E xa que estamos falando de chamar e de opinar, a primeira en opinar vai ser a nosa convidada de hoxe, a ver que lle parece esta desfeita. Pilar, da Pontecarreira, un aplauso para ela. Bueno. Pilar, va? Pilar, Dime, benvida. gracias. Pilar, Dime, tan vendo unha cousa un pouco rara na casa. é logo que teño. Ahora. Non teño o gorro ben posto. No. No, estánse sorprendendo de por que ves así de guapa. Porque son a jefa. Ah, vale. Entón, ti ves... Quen vai probar? Ti, Quen vai dar o Benedito? ti. Pois son todos. Vale, un aplauso para ela. Sí, señor, ben falado. Quedou caladito. Deixou as cousas claras. Home. Como ten que Sí, ser. como ten que ser. O sea, Vamos a ver. Ti ves cómoda, non? Eu aos meus anos teño que dicir as cousas claras. É o chocolate espeso. Pois Nada máis. imos ver Non hai ese polo. chocolate, Pois non. dime unha cousa clara, Isto é un polo ou que é? É un poliño, verdad? Home, vamos a ver, parece unha miniatura. É que... Pero- Pilar, Pero vai estar moi rico, xa verás. De Pilar. feito, o probalo vai poder comer todo. sí, Bueno, ben, non dou comido hoxe. do tamaño, non, que ten? Non, Mira, porque famo que traio. fixenlle un adobiño con viño Moi branco, bien. aceite de oliva, un poquinho de romeo, allo e sal. E agora vou meter ao forno para que se ase e despois vou facer unha salsiña aparte.
Quérelo meter xa no forno? En canto os te mando. No, ela Ou que é a Pilar, xefa. en É a vez de xefa. manda. Pilar, por favor, abra o forno. Abra o forno ti. Vamos alá, meter o polo no forno. máis pesado. E quero que me soe o pavo o que sexa do programa, Eso, Con cando esta este. chaqueta non me mancho. Non te manchas? Claro. Viñeches a adecuada ocasión. Como ten que ser. Como ten que ser. Vamos ver a Adrián, veña. A ver, lo que fai Adrián. Ven por aquí. Hola, Pilar. Hola. Adrián, Pois mira. explícalle a Pilar que ven ademais mandona, Bueno, a xefa ten que vir mandona. Aí está, así me gusta. Hai que Vamos ter a ver, respeto. Tiveches algún jefe que non fora mala uva? Nunca, Pois nunca. entonces. Todos foron mala uva. Así salín dereitiño. Pois nada, nós temos aquí unha croca que a estamos sofrendo un poquichiño, que unha rica. croquiña de ternera, e vámola a retirar agora, para que non se nos pase. Despois aquí nesta manteiga vou pochar ben esta cebola, hai moita cebola, pero a cebola sempre dá o sabor no guiso. E máis reduce moito, verdad? Despois queda... E máis sacamos o ablanda a azúcar. carne. Mais ablanda a carne. Exactamente, Como sabe, máis ablanda a carne. Como Eso sabe. é. Como E sabe. aparte vai soltando ese juguiño, e aí ca manteiga xa vai facendo algo de preve. Podes meter aí o nariz, se queres. Mételle aí o Non, pero nariz. xamiule. Xa o le des aquí. Escanceu o abanico. E despois pausa así. daremos de... Non, pero está rico. Pilar, así de primeiras, biches as dúas receitas, acabas de entrar, pero... Que opinas delas? Que as dúas me gustan. Ai, sí? Sí. Ah, bueno, entón vas ter difícil escoller. Moito, moito, moito. Ainda que veñas así vestida. Oh, Oh. É que ser xefe non é fácil. A min pásame Que va, son... que va. Eu son xefe aquí, entendes? non, A min xa, pásame. non me vas coller a plaza hoxe. Super. No, a túa non. A Pois túa non. entonces, A non túa me non. veñan marear, Bueno, pois xefa, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores ali naquela cadeira que temos por aquí preparada, vale? E despois chamámoste. Pareceche ben? Sí? Moi ben. Ali, un aplauso para Pilar de Pontecarreira. Que grande, que grande. Este programa ten unhas cousas, Adrián, que é que a xente chama da casa. Chama da casa e fala con nós. Entón Moi imos ver que nos conta Isabel de Valga. Que tal? Boa tarde, Isabel. Hola, boas tardes. A ver, ti non podes probar o plato, pero non sei se o cheiras desde a casa. Casi, Casi, mira. Mira para aquí, como lle está. Mira, Dalle, colleu manteiga aquí o home, E coa manteiga, mira, ves, fixo a croca, agora vai pochar aí a ceboliña. Bueno, vai quedar isto espectacular. A ver, contame, Isabel, ti cociñas con cervexa ou non? A ver, eu suelo facer o polo máis que nada con cervexa. En vez de botarlle auga ou aceite ou eso, pois botelle cervexa. Pero, a ver, quero dicirche que o polo ese que tendes aí, máis que polo é poliño, é un picantón. É que, por favor, Isabel, é que eu xe lle dixen a Xulio. Cañotas. A mí non me parece normal vir a un programa de televisión, na televisión de Galicia, que aquí todo o mundo sabe que comer gústanos, e traer ese polo. Aquí vais a probar. É Eu que trouxe un eso poliño. Iso é un picantón. Aí está, Isabel, Dime, vai dime. quedar super rico. Pódelo facer ti na casa, se sodes tres picantós. Sodes catro picantós. Moito traballo. Claro. Moito traballo. É que Aforramos eso forno. me falta un para cada un. Como? Como Eso que me di? falta un para cada un, Claro, Xa, un para un pa cada un, sí, Con- sí. Con moita pataca. Con moita pataca, eso. Isabel, digo eu que quen crees que vai gañar hoxe? Pois, non sei, pero os dous teñen moi boa pinta, Bueno, pois nada, a ver que é o que pasa. Tens que vir un día por aquí, vale? Vale, pois acercareime entón. Moitas gracias. Vale. Veña, un bico xigantesco. Vale, un Chao. biquiño. Chao. Que grande, Isabel, grandísima Isabel. Adrián, quero que me contes máis ou menos como vai a túa receita, porque xema recende, A recende, verdad? Pola manteiga, a cebola, É eso dá moito Claro. cheiro do bo. Claro. Ben. Entón, aquí o único que che queda, despois de salar esa carne... O resto non que pochar un poquichiño hasta que este ben marrón. Vale. E despois, cando este ben marronciño, que se vaya dorando, Ajá. vamos a agregar de novo a carne. Vale. A carne para dentro, vamos a guisalo coa escuma da cervexa. Coa que? E vas a ver que rico. Vas a ver Coa que escuma rico. de cervexa. Non che podo dicir tantos trucos que despois ganas ti. No, é que o sea, vas facer algo, entendo eu, para sacarlle a escuma á cervexa. Exactamente. Gustan os Hai trucos no que neste ver programa. logo. Non Gustan agora, os trucos neste programa, encántanme os trucos neste programa. Bueno, pois, Xulio, ti tes o polo no forno, non? Que vas facer? Ahora estou pochando unha cebolleta que Ajá. vou utilizar para salsiña. Vou na caramelizar e vou na rematar despois pero necesito que se vaya facendo moi lentamente. Pois mira,
cebolas pochando, sabes que nos queda saber? Se Galicia cociña ca cervexa, porque Galicia cociña ou bebe a cervexa. Dentro vídeo. A cerveza tomo eu. Caña para beber na casa, pero normalmente no, con cerveza no. Se le echa el pollo a veces bien. Muchas. El conejo especialmente. Ahora eu a cerveza tomo de vez en cando, porque é moi sana. No, eu a cerveza non quero, eu quero o viño blanco de sempre. Hombre, cada un nunca probei. Solo uso cando fago polo. Ya te digo que non soy cocinera. Pongo el pollo con ajo e en adobo. Echas la cerveza, la dejas servir un poco. E que se faga despaciño, que evapore. Le añado unas patatitas cortadas en taquitos y está genial. Le pone sabor al jamón, al pollo. Hai algún postre que sí. Mollar as bases dos biscoitos. Por algún arrosquillo. No me gusta de ninguna manera. A ver, a mí me gusta cocinar, me encanta. Pero tomar unas cañitas también y un vinito. Claro, que tomar unhas cañas... A ver, tomar unhas cañas sempre está ben. Xulio, estou te vendo aí na pantalla, xusto estabas ao meu lado. Oh! Teño que contar unha cousa. Escoitade unha cousa. É superimportante esta cousa, de verdad. Sorprende. Hoxe está de aniversario unha compañera do equipo, Gloria, parabéns! Grande, Gloria! Gloria, que grande, Gloria. Moitos parabéns. Esa é a xente que non se ve na casa, que é parte fundamental ou máis importante que a nós, que traballa moitísimo porque este programa saia ben, así que parabéns, Gloria, eres maravillosa. Nós vamos seguir cociñando, que é o que quere que fagamos, Gloria, porque está Gloria dicindo, a ver, bora, dale yo que lle tedes que dar, e deixadevos de meter comigo. Xulio, como van as ceboletas? Mira, están xa pochadiñas, empezando a dourar. Ajá. E agora, vamos a caramelizar. Como? Con azúcar moreno. Un par de culleradas de azúcar moreno. Vale. Anda por aí un teléfono, xente do público, por favor, non se pode coller o teléfono. Vale, vos colgado o teléfono, non pasa nada, nós seguimos aquí facendo televisión. Vas caramelizar as ceboletas. Sofretir un pouquiño o azúcar a cebola. Ajá. E agora é cando a protagonista, que é a cervexa negra, vai entrar en acción. Que ben che quedou, A protagonista, como que fío, é a cervexa negra. Como fío, mira. Aí está, pois mira como fío eu. Queres que fíe? No. Fío ou non fío? Non me fío. Non te fías de que fíe? Pois vou fiar porque fío maravilloso ben aínda que non te fíes. Pregunta de concurso. Con que tipo de cervexa cociña Xulio hoxe? Negra. Era negra. Pero, como é? Teño que cho dicir. Pero era ou non era? Sí, negra. Vale, pois comezade a chamar. Negra 00. Como con 00? 00. En todas as casas hai cervexa 00. En todas as casas? Sí. Para que os patróns tomen cervexa 00. No bar toman con, pero na casa sin. Ti que dis? Eso lo he visto yo. Pero ti estás mentindo Galicia así a cara. No, na miña xa pasa. Na miña casa. Vale, na túa xa pasa, vale. Bueno, mira, ahora... esta cervexa negra 00, que podemos regalar 50 euros... Eso, Que lle pasa? Que pasa? Que ten un toque a caramelo. Entón, que vai aportar algo máis de sabor cunha normal a esta salsilla. Non lle chegaba. Co azúcar moreno. Mira como chega. Aí está, o teléfono outra vez sonando. A ver se vai ser do hospital. Mira, e aquí estou cocendo unhas pataquiñas. Que cheira, así... Vale? Porque vou facer un pureciño así groserote de pataca como guarnición. Moi ben. Botelle auga, azúcar, a mesma ceboleta que teño aí e un poquinho de romeo. Entón, hoxe de dulzor va sobrado. Como de dulzor? Entre azúcar... Isto é salado? Non, pero azúcar, botache de azúcar aquí, botache tamén cervexa, que lle dá dulzor. Non, dixen que ten un toque acaramelado. Vale, ten un toque acaramelado. Bueno, pois será caramelo amargo. Vamos ver, mentras tanto, como vai Adrián, o noso queridísimo convidado do día de hoxe, enviado por Begoña. A ver... Agora vamos a botar un pouquichiño de tomillo seco. Este home é moi pro, Este home, tormentelo, e mira. Ui, este home é moi pro, Botamos a carne da croca dentro outra vez, coa ceboliña ben caramelizada. Buah. Nos non lle vamos botar nada de azúcar, porque o azúcar non é bo para a salud. Daquela, nos facémolo sano. Ves? Eso é importante tamén, non? A hora de valorar a propia cebola, que é natural. O acor tampouco, Eso ten que puntuar, Eso ten que puntuar, entón.
lembramos un pouquiño a receita. Moi importante, o punto de pochado de caramelización da cebola. Porque iso vai a ser o que deixa a salsiña ben larpeira despois. Vale, ti fixeches primeiro, selaches un pouco a croca, e despois fixeches a cebola toda caramelizada, moi ben, e despois botaches o tormentelo, que foi algo que me sorprendeu. Totalmente, sí. Vale. E agora vamos a botar unhas voltas de pimenta. Ajá. Ti sabes para que boa a pimenta? Pa que? Pa que? Pa endereitar a ferramenta. Sabes que se dixe un neno portugués na televisión? Por eso, recordou. Ese neno, sí. Vale, pimenta, tormentelo, cebola, puxemos antes un poquichiño de sal, claro. Sal. E agora, a ti gustache mancharte? No. Daquela eu recoméndote que me bote para atrás. Un poquinho para atrás. Vas facer unha cousa guai? Sí. Desto que se ve na tele super chulo. Como no das motos. En serio? Como nas motos? Como nas motos, pero pa aquí. Pero a ver, espera, por que bates? Vamos a cociñar ca escuma da cervexa. Pero por que bates a cervexa? Porque nós buscamos que a escuma da cervexa se introduzca moito máis na carne e quede máis blandiña. E vamos a guisar con eso, o carbónico, o que burbujea, pois eso vai a ser o que nos faga... ¡Carboniza esa carne! Vamos alá. ¡Carboniza esa carne! Pero... Quen nos mandou este home? Quen nos mandou este home, eh? Cada un o seu, cada un frega o seu, eh? Mira como carbonizou. E aí o temos. Agora. E dis que con isto vai quedar máis rico. Exactamente, ves? Agora está a cerveciña así, vamos a subir a tope o lume, cando empeza a ferver, vai a irse a escuma. Vale, pois sonou o pavo. Isto quere dicir que temos que abrir o forno, vale? Veña. Veña, vamos a abrir o forno. Pasou media hora xa. A media hora? Media hora a 180 graus. Bueno, pois ao final sí que... Encántame o galo tamén, eh? A mí gusta o pavo. Moi ben. Temos o polo no forno, sacamos o polo despois de estar media hora, canto tempo? Media hora, 30 minutos. Media hora, cantos grados? 180. 180 grados. Vale, mira. E quero ver como cheira. Mira como cheira. Acércate. Mira como cheira. E mira o juguiño que nos saleu, que podes probar. A ver. Que é o jugo do propio. Pilar, queres probar? Pois vaite vindo que mentras tanto vou probar eu. Cuidado que queima, eh? A ver, ó. Que estou yo soplando? Aí soplame. Venga. Venga. Que lle pasa? Tá bo, home, tá bo. Tá bo. Como me gusta manterlle a tensión este home. Está riquísima, eh? Pilar, queres probar? Claro que sí. Claro que sí. Xa vin a iso. Viñache a iso? Esto... Veña. A ver, trae aquí. Esto é o que llevo a botar ahora a esa salsa para acabar de reducir. Vale. Estupendo. Sí? Escoita. Dixo estupendo, pois hecho unha cara. Eu Pilar. A ver. É que xa non teño mellor, home. No. Pois hecho unha cara un pouco de circunstancia. Vente para aquí diante. Mira. Foi cara de circunstancia ou non? No. Mira como bota. Así ves un pouco menos na casa. A salsiña da Saro Polo que nos vai axudar a darlle un toque a esa outra salsa. Vale, Pilar. Como vas vendo as cousas? Mira que como vai llegando, como vai caramelizando, ves? Sí. Divinamente. Mira eso como carameliza, eh? Ves? Ti algunha vez viras caramelizar así tan bonito? Esto é un espectáculo. No. É imposible. Que va? Esto vai con puré, nada que ver cunha croca. Pois vamos ver a croca, entón, de Adrián. Que che parece? Vamos a ver. Mira. Carai, o Adrián. Que ben huele, sí. Carai, o Adrián. Que maravilla. Bota llamado aí. Ule ben? No, huele moi ben. Moi ben. El cociñou cunha cervexa doble malta. É algo de alcohol. El cunha negra 00, pero Adrián cunha doble malta, unha croca. O sea, as diferencias valas vendo de momento, non? Sí, moi rica. Croca, doble malta, e polo outro lado, polo e 00, negra. E mire, pimba. Un poquichiño de caldo de polo, ben tostadiño. Toma, caldo de polo. Ai, que vamos repartir, xefa, cartiños hoxe. Pois moi ben. Queres repartir? Comigo. Hombre, vamos a ver, eu guardaría o mellor para min. A mí xo sei, pero vamos a ver. A ver, Fátima de Neda, que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. A ver, veña, contame quen cociñou ou con que cervexa mellor cociñou Xulio por 50 euros. Coa cervexa negra. Moi ben. 50 euros. Aplauda, aí, aplaude. Veña, gracias. Moi ben.
Home, iba a falar contigo un minutiño, pero non pasa nada. Vente un día por aquí. Vale, pues pensaré en ir un día por ahí. Veña, un bico gigantesco para Neda. Chao. Chao, besiños para todos. Veña, un bico para ti tamén. Teño que pedir que te sentes. Sí. Outra vez. Un aplauso para ela que é giadiña, Pilar, problema non ten. Bueno, que é o que che queda aquí, Adrián? Veixo que xa... Reducir un pouquiño o guisote e listo. Aí xa estaría. Emplatar. Vale, pois tes xa todo marchando. Atención, señoras e señores, porque xa non queda nada para probar os platos no voltas co prato. Está reducindo Adrián e imos ver que é o que fai Xulio. O de Adrián ten pintaza, o de Xulio... Mira, eu teño xa... Atención, O puré feitiño, mira que cremosinho está, Leva a ceboleta, igual que o puré. Polo, igual que a salsa do polo, perdón. O puré. Pataca, un poquinho de aceite de oliva. Sí. Sal e un poquinho de romeo, para darlle aí un toque. O puré é moi fácil facer un mal puré, pero este puré ten un aspecto maravilloso. Este é un señor puré. E fixen cantidad para compensar o polo, ves? Para compensar o polo, vale. Mira, e a salsiña xa temos caramelizada, mira que brillo ten. Ala, que bonito. Que bonita a salsa, que rica vai estar. Sí, isto vamos coller a ceboliña e vamos endulzar un poquinho o puré e a salsiña imos a botar por riba do polo. Perfecto, pois mentre estiva rematando voulle contar a Galicia cousiñas sobre a cervexa, vale? Veña, vamos alá, porque polo visto a primeira cervexa que se fixo en Galicia temos que agradecerlle a un rapaz alemán que en 1808 abriu unha fábrica na Ponte Gaiteira, a primeira de moitas. Algo máis tarde, a principios do século XX, comezamos a cultivar lúpulo, desta vez na zona de Betanzos. Esta planta é esencial para facer cervexa. O lúpulo achega amargor, aromas e axuda a estabilizar a escuma. Pero, se non queredes poñervos técnicos, tamén podedes ir mercar a cervexa e listo, xa está. Agora, o seu uso na cociña está moi estendido, sobre todo cando preparamos carnes de polo ou de porco, como o que estamos facendo hoxe. Pero, ollo, que tamén hai lambetadas con cervexa. E se cociñamos con 00, como hoxe, tamén lles podemos dar aos máis pequenos da casa. E si, hoxe anuncio festas, en plural. As que veñen agora en outubro. Temos no Carballiño, Pontevedra, Cangas, A Coruña, Ferrol ou Nigrán. Escollede a festa da cervexa que queirades, a festa da cervexa e a cervexa que máis vos preste, e ide acompañados da xente, que sempre é importante. Adrián, canta cervexa, canta festa, e que ben o pasamos cociñando a voltas co prato. A verdade é que sí. Como estás? Eu estou moi ben, espero que o guiso este mellor que a min. Sí. Vale, pois mira, a segunda pregunta do programa é para ti. Veña. Con que tipo de cervexa por 50 euros cociñou Adrián? Contesto eu? Mira, aquí normalmente xa lle damos a resposta á xente, así que podes dicir. Unha doble malta. Unha doble malta, bueno, pois xa está, pois aí está. Vai empratando, veña, que é o momento de probar. Vamos a ver a Xulio. Xulio. Mira como estás empratando. O pureciño. Que maravilla. Co súa cebola caramelada. Vale. E como non sei que vai preferir Pilar, voulle poñer un trociño de peituga e un zanquiño. Un polo que vos preocupaba tanto o tamaño. Espera. Non se apaga. Pilar, vente pa aquí, ó. Vente pa aquí que estou intentando apagar a vitrocerámica. Agora apagou. Non había maneira, Mira o que fixo Julio, que pintaza ten. Mira como brilla, Mira. Mira, Pilar, que te parece? Mira como brilla, ¿Ves? Sí. Que maravilla. Pois veña, vas a ir probar agora. Vente comigo. Cóñeme do ganchete, jefa. Aí estamos. Vamos do ganchete. Madre mía, que alegría. Que pasou? Que pasou? Como a ti. Ai, mi má. Ben, no. Digo, estás ben? Ponte aquí. Veña, ponte aquí comigo. Estás preparada para probar? Sí, señor. Mira. Mira o que fixo Adrián. Croca con salsa de cervexa. O máis difícil que hai. Mira para aí. Vai probando, por favor, xa este mentres ven Xulio. Vai probando, porque isto ten que ser... E aquí está o de Xulio. Vai probando. Isto ten que ser... non va máis. E temos pan de carballo, ademais, para complementar. Ti vai comendo os pratos. Veña. Aí está. Vai probando, e vai probando este detrás que se nos vai acabar o programa casi. Ti vai probando. Pero eu sigo comendo. Ti sigo comendo o que queiras, claro. Si despois, cando acaba o programa, podes seguir. Vamos falar coa xente da casa que queremos repartir cartiños. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola. A ver, Rosa, queres 50 euros, verdad? Sí. Pois eu quero darchos, así que respóndeme ben, Vamos a ver. Vamos a ver. Con que cervexa cociñou
o noso convidado de hoxe, Adrián. Unha doble Marta. Correcto, 50 euros. 50 euros que van por Santiago. Rosa, ven. Por o programa. Como? Enhoraboa por o programa. Moitísimas gracias a ti por vernos. Un bico gigantesco. Gracias, todos os días. Veña, chao. Chao, chao, bicos, bicos. Ai, Pilar, Pilar, tesme que dicir... Quen para ti fixo a mellor receita? Dúas receitas con cervexa. Unha con croca, outra con polo. Pero as dúas seguro que están riquísimas. A verdade é que a de croca está riquísima. Entonces ti dis que gaña? Julio. Xulio é... Espera. Xulio fixo está polo. Está riquísimo. Aquí está riquísimo. Xulio fixo polo, Sí, pero é este. Pois Xulio é o vencedor. No, está... Non voltas comprar o día de hoxe. Está riquísimo. Pilar. No, a de croca está buenísima. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias por estar con nosco. Nos marchamos. Mañán hai máis a voltas co prato. Quen anda aí? E agora quedades con Hora Galega. Chao. Ata mañá.